no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O Intecmar de Vilaxoán acolle a sinatura do convenio entre a Consellería de Mar e a de Sanidade no que se establece un acordo entre ambos departamentos para realizar análisis das toxinas mariñas. Esa coordinación hoxe chega ao culmen firmando este convenio donde, de alguna maneira, se intenta protocolizar máis aínda a transmisión de datos, as analíticas que hai que facer tanto por parte de Sanidade como por parte do Intecmar para garantizarlle a todos os consumidores que os produtos que salen das nosas rías cumplen con todos os requisitos técnicos sanitarios que nos exixen as diferentes normativas comunitarias e internacionais. Segundo Vázquez Almuíña, o que se pretende con este convenio é garantir a calidade dos produtos do mar. E, como digo, o que pretendemos é fundamentalmente que os produtos galegos se manteñen ese sello de calidade que os nosos usuarios nos demandan. Ademais, a conselleira do Mar asegura que con este convenio todas as partes que traballan na defensa sanitaria dos nosos produtos quedan recollidas. Creo que con este convenio de colaboración todas as partes que traballan na defensa sanitaria dos nosos produtos pois quedan perfectamente recollidas. Eu supoño que o convenio non terá ningún tipo de problemas, pero aínda así se establece unha comisión de seguimento que está presidida por o director de Saúde Pública e por a directora do Intecmar para, se hai algún tema que se poida mellorar aínda, pois así facelo. Este acordo realízase no marco da Rede Integrada de Laboratorios de Interés en Saúde Pública de Galicia, na que están implicadas as consellerías de Sanidade, Medio Rural, Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, Economía, Emprego e Industria e Mar, co fin do uso coordinado dos distintos laboratorios destes departamentos. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, destacou o aumento de máis dun 12% nas descargas xerais de mexillón en Galicia durante o 2015, con respecto ao ano anterior, que pasou de máis de 235.400 toneladas no 2014 a 264.109 no 2015. A titular de Mar tamén fixo fincapé no aumento da facturación acadada nestas dúas anualidades, que aumentou preto dun 14% ano pasado, pasando de 98 millóns de euros no 2014 a máis de 112 millóns no ano 2015. Entendo que a produción vai moi ben. O ano pasado pois xa empezamos a despuntar con un incremento nas descargas dun 12% en toda Galicia e un 14% en valor. Creo que son uns datos moi positivos e eu espero que a partir de agora siga sendo así. Nestes momentos tamén lles vou anunciar a eles, e xa o digo públicamente, están en tramitación unha lista de órdenes de apoio á acuicultura en diferentes medidas por máis de 15 millóns de euros. Eu teño que destacar que nas medidas de acuicultura sempre é, por suposto, o sector bateeiro que máis axudas percibe, e agora, bueno, pois seguimos nesta liña cos novos fondos europeos marítimos da pesca, apostando pola innovación, polas novas tecnoloxías. Na xuntanza de traballo mantida en primeira instancia no Concello Sonense e posteriormente no propio Peirao, tanto o presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, como o alcalde, Luís Soujo, analizaron as diversas alternativas baralladas para a reordenación da dársena portuaria da localidade, compatibilizando os usos tanto da flota profesional como da recreativa, a través da creación dunhas 40 novas prazas de amarre. Uns reordenación de atraques que van a habilitar aproximadamente 40 novas prazas, tanto
embarcacións de terceira lista, como ao redor de 30, como 10 embarcacións de 10 metros de eslora para, insisto, proceder a esa reordenación de atraques. Eu creo que é algo fundamental dentro do proxecto de mellorar as condicións de traballo dos usuarios do porto, tanto sexan profesionales, como falábamos antes, como sexan xente usuarios de náutica de recreo. Hai unha asistencia técnica contratada que ten moi avanzados os traballos. Aquí xa temos algúns deseños, os traballos que se puxeron en marcha, baixo a coordinación, evidentemente, dos técnicos de Portos de Galicia, e agardamos que en pouco tempo este pechado o proxecto. Outro dos puntos abordados na reunión foi a terceira e última fase da reforma da Praza do Curro en Portosín, unha actuación cun custe de uns 100.000 euros e que será sufragada por Portos de Galicia. Dende o Concello sonense confían en que as obras poidan estar axudicadas xa en outubro. Que con esta fase rematamos todo o que é a obra. As dúas primeiras foi con cargo á Diputación, que metemos 2 POS, Plan de Obras e Servicios da Diputación. E, bueno, esta zona última está casi toda en dominio do ente de Portos de Galicia. E, bueno, nos faláramos tanto co presidente como ca conselleira e vanos axudar a rematar esta última fase. Tamén estamos cos últimos detalles, que esta obra, eu penso que sobre outubro, máis ou menos, non, presidente, poderá quedar axudicada. Gas Natural Galicia vende comezar a suministrar este servizo ao lugar de Couso en Aguiño mediante a unión á rede de Ribeira, unha obra que dotará de gas natural a 300 veciños de Aguiño, ademais de converter a empresa de fariña de pescado Conresa, ubicada no Couso, na primeira industria de Aguiño en contar con este suministro. Esta mañá o director xeral de Enerxía e Minas, Ángel Bernardo Tahoces, destacou a relevancia deste feito durante a visita á compañía. Unha empresa destas características ten no seu ADN un compromiso, o compromiso de respetar o medio ambiente e o medio natural. E esta afirmación verifícase hoxe en que estamos a comprobar que esta empresa está a utilizar un dos combustibles fósiles de menos impacto medioambiental dos combustibles fósiles utilizados, tanto na fase de extracción, como na fase de elaboración, como na fase de transporte, incluída a fase de utilización. Bernardo Tahoces suliñou a importancia de optar por este tipo de enerxía tamén para o medio ambiente. Sendo un combustible fósil, é obvio que ten emisións á atmosfera de gases de efecto invernadoiro, pero estas emisións son entre un 25% e un 45% inferiores a outros combustibles. Quero significar de que o gas natural ten unha ventaxa frente ao resto dos combustibles, incluso frente á biomasa, que o gas natural é un combustible que carece de impurezas, é un combustible que non xenera residuos. Tal e como destacaron desde Gas Natural, a empresa adiántase así á Directiva Europea sobre Eficiencia Enerxética. Darle la enhorabuena a Conresa por haber dado este paso, que es un paso en una doble dirección. Una primera dirección, la dirección de la rentabilidad, de la mejora de la eficiencia energética, lógicamente, y luego está la dirección del medio ambiente, de la responsabilidad medioambiental. Han asumido cumplir la directiva europea, que será obligatoria a final de año, y ellos lo han hecho con anticipación. No percorrido pola planta, o director xeral tivo como guía o xerente de Conresa, Juan Carlos Cobas, e ao de Gealsa Rianxeira, Jesús Alonso, grupo ao que pertence a Compañía do Couso. La sociedad está constantemente en inversiones para mejorar nuestra calidad, tanto de producción como medioambiental, de lo cual estamos muy orgullosos. Estábamos consumiendo fuel, pasamos hace 2 años al consumo de gas, como bien sabéis, y acaba de explicar el director xeral, mejorando permanentemente en inversiones para que, desde el punto de vista medioambiental, estemos mejor, no solo aquí en el pueblo de Ribeira, sino en toda la comunidad y, bueno, y en fin, en el mundo, que es lo que se pretende, ¿verdad? Nosotros, cuando presentamos las cuentas del grupo, el aprovechamiento de los subproductos
que en su día se llamaban residuos y que insistimos en llamarle por su nombre, es un byproduct, es el aprovechamiento de los subproductos, la metemos dentro de la división de medio ambiente. Sería inviable tener plantas de proceso de pescado, ni de carne, ni ningún tipo, si tú no aprovechas esa parte del producto que no va para el destino original, ¿no? Por parte da empresa Conresa, filial de Geasa Rianxeira, a inversión é de 4 millóns de euros, mentres que por parte de Gas Natural Galicia foi de 400.000 euros. Con esta ampliación dos servizos son xa 73 os municipios galegos que contan con gas natural repartido en 263.000 puntos de suministro. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A illa de Sálvora estáse a consolidar como destino turístico da Arousa, onde se prevén superar os 10.000 visitantes este ano. Durante a súa visita, a conselleira de Medio Ambiente aproveitou para anunciar que o departamento está a tramitar a declaración do illote como ben de interese cultural. Mais alá do seu valor natural e paisaxístico e da súa diversidade, esta isla en concreto ten un valor importante etnográfico e mesmo tamén cultural. Un valor que queremos desenvolver e proteger nun traballo que estamos facendo dende hai 2 anos, que é a elaboración dun plan director de paisaxe cultural da illa de Sálvora, que é o primeiro que estamos a desenvolver na nosa comunidade e que forma parte tamén dun plan nacional de arquitectura paisaxística que se está desenvolvendo tamén dende o Estado. Para facer todo isto temos que facer un esforzo, e este esforzo principal, leva consigo un investimento para poder arranxar e mellorar, si cabe, a aldea e todas as instalacións que están na aldea, as vivendas que están na aldea, donde estamos a investir 230.000 euros para avanzar nesa consolidación desta illa como ben de interés cultural. Mato quixo tamén agradecer o traballo que en Sálvora están a realizar os voluntarios. Neste caso, agora mesmo están na isla 5 persoas traballando nun campo de traballo voluntario precisamente para recuperar distintos utensilios, para axudar tamén a eliminar as especies que son alóctonas, que non son propias da illa. En definitiva, un traballo voluntario que eu creo que sempre é digno de destacar, pero máis si cabe cando está vencellado directamente á conservación do medio ambiente. Ademais da consolidación da aldea de Sálvora, os traballos inclúen actuacións nas vivendas, retirada de residuos e a recompilación de útiles para no futuro expoñelos ao público. Unha escolma de 110 fotografías que reflexan o día a día dos percebeiros da Guiño, desde as zonas de extracción deste marisco ata a súa chegada á lonxa. É a historia que Luís Polo nos conta nesta obra fotográfica, toda unha experiencia para o seu creador que esta mañá presentaba en Ribeira. El ten claro cal foi o momento máis difícil que viviu nesta aventura. Porque ese día, con las olas que había, con 8 kilos colgados al cuello de los 2 objetivos y la cámara y las 2 cámaras y que todo se movía, fue difícil. A ver, es un trabajo que no se conoce. A ver, yo si hice esto es porque yo no soy de aquí, no tengo ningún vicio adquirido, entonces lo veo todo totalmente desde fuera, totalmente diferente. Voy a plasmar algo que no tengo conocimiento de ello. Creo que es la cosa más fiable de plasmar a alguien que no lo conoce, que se va a enterar de ello. Y la verdad, viendo el libro yo creo que se conoce mucho ya lo que es el trabajo que hacen, que es lo que me interesa, el trabajo. Las zonas donde van y potenciar el producto y la zona. Prueba de ello es que al final hay una guía donde ver a los percebeiros en su trabajo y esta guía yo creo que podría ser una guía turística bastante interesante a explotar. O patrón maior de Ribeira, en representación dos percebeiros aos que o fotógrafo acompañou durante a realización da obra, suliñou tamén a relevancia de que Polo vivira a experiencia de primeira man. Este home, ademais de ser un gran amigo, ter a suerte de telo como amigo, ademais é un profesional dos que lle gusta vivir o que é o riesgo ou vivir o que vai a facer a un punto límite.
foi con nós as veces que el quiso e máis as que non quiso, porque as cousas hai que vivilas e hai que velas, hai que estar ali, hai que ver como traballamos non só na lonxa, e o que sufrimos é máis o que tamén nos alegra, pasando por o que é o mal tempo, que é o día a día, é o habitual, sobre todo no inverno. El veu na primeira man bueno, aquí nas fotos a verdade é que é todo un profesional, porque se ve realmente o que nós pasamos, sobre todo no inverno, como digo. O alcalde de Ribeira, que estivo acompañado no acto polo de Porto do Son, xa que nos dous municipios traballan estes percebeiros, quixo poñer en valor a labor destes mariscadores. Nós temos que agradecer que un dos sectores productivos importantes do noso concello pois fora, en este caso, que dera pois posibilidades de facer este interesante libro de fotografías que non deixa de ser unha historia en foto. Unha merecida homenaxe que nos permitirá achegarnos a unha das profesións máis arriscadas. A festa do Mexillón de Cabo de Cruz volveu a congregar nesta localidade boirense a centos de persoas, converténdoa nunha das citas gastronómicas máis multitudinarias de toda Galicia. Dende a organización da festa, na que ademais do Concello, colaboran as asociacións de mexilloeiros a Mebarraña, Virxe do Carme de Abanqueiro e a Marxa, destacouse o éxito acadado nesta edición. Somos o Concello de Galicia que máis bateas ten. Entón, non sería de menos fatelle. Hai que facer algo aquí no Cabo de Cruz, non? O Cabo de Cruz, como a noutros partes de aquí de Galicia, o noso produto estrella é o mexillón. E por eso estamos hoxe aquí, para degustar o mellor produto de Galicia. Nós, dende o Concello de Boiro e o sector, pois temos o deber todos os anos e a obligación pois de intentar satisfacer as necesidades de promoción do mexillón e de atender a todos os turistas que nos atenden, que son moitísimos. Houve anos que incluso houve 16 comunidades autónomas aquí representadas, este ano tamén vamos por ese mismo xeito. Unha promoción que é importante, que non debe de caer no olvido, onde debemos estar todos xuntos colaborando, porque o mexillón é de todos, porque un produto que se vende, que se cría, é de todos, porque ten un mercado, ten uns clientes e hai xente que sempre está valorando o mexillón, non? A cita tampouco faltou este ano o presidente da Deputación da Coruña, entidade que colabora tamén na organización desta cita gastronómica. Pois a verdad que moi ben, non creo que a presentación do produto é fantástica, o que empezase a comparar un pouco con outras festas gastronómicas, quero resaltar a presentación do produto, a elaboración e o resultado aínda non tiven a oportunidade de probalo, vámoslo facer agora, pero en calquer caso estou convencido que será un resultado exitoso. En total servíronse máis de 4.000 kilos de mexillón, e 4 foron tamén as especialidades que puideron degustarse nesta edición. Ademais das receitas tradicionais de ao vapor ou en empanada, houbo dúas novidades. A verdad que é moi fácil, non? Con un produto tan especial e tan fantástico como temos, como é mexillón de Galicia, pero este Cabo Cruz é especial. É moi fácil facer recetas, en este caso temos algunhas moi tradicionales e outras un pouquinho máis innovadoras, non? Non pode faltar, como sempre, o mexillón ao vapor, unha rede de mexillón ao vapor de case 1 kilo por persoa, e a empanada, unha empanada fantástica, empanada galega de mexillón. Logo temos unha ensalada con brotes tiernos, con millo dulce, picatostes e mexillón de Galicia. E logo, a máis novedosa é un hummus de mexillón que facemos con uns grisinis, e bueno, vai con un poquillo de cebollino, de pimentón, bueno, para dipear, moi rico. Ademais dos veciños de Boiro e arredores, acudiron á cita festiva moitos visitantes, algúns deles que desfrutaban da festa por primeira vez, e outros que xa son auténticos habituais da exaltación do mexillón. En Murcia, en Cartagena. ¿Qué te está pareciendo esto? Esto es espectacular. La gente no tiene que venir. Nada, ni se le ocurra. No, es la primera vez que venimos. Bueno, ella no, nosotras sí. Muy bien, me acabo de enamorar de un gallego, del mexillón. Ahora hace 3 años que no venía, pero veraneaba aquí y venía todos los años. Como 6 o 7 años seguidos. Pues maravilloso, é a primeira vez que estamos aquí, entonces, pois, estupendo, Sí, meus sobrinhos, meu neto, a muller e os cuñaus. De onde son vostedes? Nós somos de Santiago. Aquí de preto. Sí, aquí ao ladiño. Que tal o estades pasando? Pois moi ben, a verdad, un sitio agradable, estáse ben, o día acompaña. Hai mexillón. O mexillón que non falte. E que tal estás? Está riquísimo, está boísimo. Hai algunha variedade que vos guste máis? Bueno, quizá o de ensalada co vinagre
está moi bo. Muy bonita, preciosa, muy curiosa, y la niña bailando muñeira. ¿Es algo novedoso para vosotros o ya vinisteis? Hemos venido más veces, pero las fiestas siempre son buenas. ¿Y la comida? Muy buena, muy buena. ¿Qué especialidad fue la que más os gustó? Pues mira, la ensalada y el paté que no sé de qué está hecho, pero seguramente mejillón y algo más. Venimos de Cádiz, la mitad de Cádiz, la mitad de... Bueno, este señor es de aquí de Cabo de Cruz, autóctono. Estas dos señoras de Meixón Frío, de Noia, y aquella Meixón Frío, de Noia, de Cádiz. Que hay un poco de todo. Aquí como todo, como la tableta de esto. Onte as gaitas soaban no Porto da Canteira e os primeiros pratos comezaban a desfilar cara ás mesas. Conbarro xa ten en marcha a súa Festa do Mar, unha cita gastronómica ineludible. Cada vez é máis a afluencia de xente que vai, a xente xa ten a xenda como unha das festas da comarca das que hai que visitar, e despois que eu creo que para o sector e para o comercio local é un revulsivo importante xa a finales do mes de agosto, non? A calidade dos produtos é a mesma que a de edicións anteriores, non así os prezos. Este ano os pratos custarán ata un 34% menos debido á xestión directa por parte do Concello da Carpa. A compra faise directamente á cofradía, co cual hai esa colaboración entre a cofradía tanto de Raxó como a de Pontevedra, é dicir, a de San Telmo, que é a través da lonxa, non? Da lonxa de Campelo. E despois tamén pretendemos que alcanzar un aforro coa incorporación de personal contratado municipal directamente, personal do Concello. Ata o domingo a Carpa poderá despachar ata 1.500 kilos de marisco que farán as delicias dos comensais. Moitos deles turistas que se atoparon a grata sorpresa desta cita gastronómica durante o seu paseo por Conbarro. Hemos probado el pescadito frito, mejillones, navajas, lo que más nos gusta. A ver. Es muy enxebre, muy de aquí, muy cercana a la gente y muy natural. Nos lo hemos encontrado al venir, hemos venido a ver el pueblo y nos lo hemos encontrado. Fenomenal, bonito, gastronómico, todo muy bien, muy bien. Encantados de venir. A proposta gastronómica irá acompañada da musical. Mañá arrincará o Festival Armadiña Rock, cos concertos de Siniestro Total e SES, entre outros. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.